Ola, hoxe falaremoslle de Cotovía, un sintetizador de voz. Contamos coa colaboración de Manuel González, un dos membros máis importantes deste proxecto. Primeiro, Manuel falaralles un pouco do proxecto, despois terá unha demostración e, por último, unhas preguntas. Esperamos que lles guste. O procedimento de síntese máis estendido que hai é o que se chama mediante a concatenación de unidades pregravadas. En que consiste iso? Pois consiste en extraer dun corpus, un corpus é unha colección de textos, neste caso textos orais, unha serie de unidades pequenas, e esas unidades despois combínanse entre sí e concaténanse, únense unhas a outras. Cales son estas unidades? Estas unidades, ao principio empezouse a traballar con fonemas. Nós, na lingua humana, traballamos con sons que se corresponden máis ou menos a fonemas, non exactamente, pero así, grosso modo, podemos dicir, correspondencia son fonemas. Por lo tanto, imos ter unha unidade A, unha unidade B, unha unidade C, unha unidade D, unha unidade E, F. Pero o que pasa é que ao unir estas unidades a cousa non funcionaba ben. E por que non funcionaba ben? Porque a fala é un proceso dinámico. De que medios se pode valer o sistema para dilucidar estes problemas, para solucionarlos? Ten que ter, en primeiro lugar, unha información de tipo gramatical. Ten que ter un analizador morfolóxico automático. Se hai nun sitio que lle diga este colle é imperativo, é a segunda persoa do imperativo, entón o sistema xa ten unha instrucción en algún sitio que di cando é a segunda persoa do imperativo tens que pronunciar o O pechado. Ben, pero non só iso, senón que despois dun analizador morfolóxico necesita tamén un analizador sintáctico. Pois coa información que lle dá o analizador morfolóxico e coa información que lle dá o analizador sintáctico, o que ten que facer o sistema é unha transcripción fonética. Unha transcripción fonética é pasar o que está escrito en linguaxe natural a unha serie de signos que lle din como é a pronunciación en cada caso de cada elemento fónico. Temos, polo tanto, secuencialmente, primeiro un preprocesador lingüístico que normaliza o texto, despois un módulo lingüístico que fai análise fonética, análise sintáctica e transcripción fonética, e despois un módulo acústico que é onde están almacenadas as unidades. Entón, bueno, ese é, en síntese, digamos, o deseño dun sintetizador de voz como pode ser Cotovía. Agora pasamos ca demostración. Eu teño unha amiga en Barcelona. Coñecemos no ano 2010. Coñecen nunha viaxe que fixemos en agosto. Ten un ano máis que a min, é moi guapa. Os seus irmáns chamanse Pedro e Xoán. E por último, cas preguntas. De onde xurdiu esta idea? Esta idea xurdiu xa no ano, creo que foi no ano 1996, no Centro Ramón Piñeiro. Entón, a verdade é que empezábase a traballar en síntese de voz por aquí daquela, e estábamos bastante desorientados. Entón, entramos en contacto cun grupo de enxeñeiros de telecomunicacións da Universidade de Vigo e constituímos un grupo de investigación interdisciplinar, integrado pois por lingüistas daqui da Universidade de Santiago e por enxeñeiros de telecomunicacións da Universidade de Vigo. Neste proxecto e canto esforzo supuxo desarrollalo? Pois fomos moi pouquiña xente porque, a ver, de maneira permanente estamos pola parte lingüística, estou eu, e pola parte dos telecos, hai 2 telecos que están dunha maneira permanente. E despois hai
algúns bolseiros que foron cambiando ao longo do tempo, non? E outra pregunta sería en que sectores é empregado este proxecto? De todo tipo. Ti, se vas hoxe, por exemplo, á páxina da Xunta de Galicia, a páxina web, ves que ti calquera texto podelo escoitar oralmente. Podelo escoitar oralmente grazas a que te hai incorporado Cotovía. E o resultado que obtivestes era o esperado ou tuvestes algunha decepción ou problemas no desarrollo? No, vamos a ver, problemas houbo sempre. Vamos, pero a verdade é que todos os proxectos relacionados coas tecnoloxías da fala son un desafío continuo. Por que? Pois porque non había tradición de investigación. Esperamos que lles gustara o noso proxecto. Un saúdo.